A Arxentina é o país do mundo no que hai máis galegos, pero máis pontevedreses tamén. E hoxe viñemos ata Pontevedra para comprobar canto saben os galegos sobre migración e retorno. Arxentina é o país do mundo no que hai máis galegos, pero tamén máis persoas da provincia de Pontevedra. Saberías decir cal é o segundo país no que viven máis pontevedreses? Hai 4 opcións. A. Uruguai. B. Suiza. C. Brasil. E D. Tailandia. Uruguai? Incorrecto. Pois voume tirar a por Suiza. Incorrecto. Suiza. Incorrecto. Tailandia no. Suiza no seu tempo seguramente, sí, pero eu creo que polo tamaño diría Brasil. Correcto, moi ben. Mochila, pois sí. Marquei unhas barras de pan e non tiña donde lavalas. Pois mira, perfecto. Parece que todo está preparado. C, Brasil. Correcto, moi ben. Brasil? Correcto. Cacas. E os que estades fora de Galicia, sabedes en que país hai máis ourensáns? México, Brasil, Cuba ou Arxentina? Envía a túa resposta cos teus datos persoais ao correo sxecontigo@xunta.gal.